espectáculo da canción medieval. Aquí amoso 7 palabras ben relacionadas con todo o espectáculo da canción medieval, algunhas coñecidas e outras que non tanto, debido ao seu uso, xa que na actualidade non acostumaban a empregarse. Estes espectáculos adoitan ter sempre música, xa que con ela era moito máis doado aprender as composicións, pois naquela altura só se podía chegar á poboación por medio da comunicación oral, ao estar diante dunha poboación que, na súa maioría, era analfabeta. Así, composicións como as cantigas adoitaban empregar un gran número de repeticións e refráns, para que as cancións fosen doadas de recordar. As cantigas acostumaban a pertencer ao xénero da lírica, e dividíanse en 3 tipos fundamentalmente: amor, amigo e escarnio. As obras eran compostas por trovadores e representadas por xograres, que eran axudados polos menestreis. Moitas veces estas representacións eran acompañadas pola actuación das soldadeiras, e estes espectáculos tiñan como función entreter e ter contento ao pobo fronte ás inxustas condicións de vida ás que se vían sometido. Con todo, a Idade Media foi unha das etapas máis prósperas para a nosa lingua e a nosa literatura. Unha lingua importante e de alcance de axeito que algúns dos trovadores casteláns máis importantes, como Alfonso X, escribían as súas composicións en galego medieval, tamén chamado galego portugués. Estas funcións tiveron a súa orixe durante a Idade Antiga, en Grecia, onde os poetas recitaban os seus poemas acompañados de instrumentos de corda. O máis importante de todos eles e o máis empregado era a lira. Lírica ou lírico provén do latín, da palabra lyricus, e esta, a súa vez, provén da palabra liriké, do grego, que evolucionou a partir da palabra lira, que en grego quer dicir fermoso. A lírica, tamén chamado xénero lírico, é aquel no que o autor expresa os propios sentimentos e emocións respecto dun ente ou dun obxecto de inspiración. Este xénero adoita ser en primeira persoa, xa que se expresan os propios sentimentos. É a forma de poesía máis antiga coñecida. Palabras noutros idiomas: castelán, catalán e portugués, lírica ou lírico; éuscaro, liricoa; francés, lyrique; e inglés, lyric. A lírica, ou xénero lírico, toma este nome debido a que na Grecia antiga as composicións desta temática viñan acompañadas do instrumento, a lira. Eran representadas fronte a un público como espectáculo de entretemento, costume que se seguiría nos posteriores anos. Cantiga ou cántiga. Non se coñece moi ben a súa etimoloxía, pero crese que provén do latín, da palabra cantícula, que quer dicir canción curta. As cantigas eran composicións en verso ás que se lle poñía música para ser cantadas na Idade Media. Eran poemas compostos habitualmente por trovadores e representados por xograres. Existen 3 tipos principais de cantigas: as cantigas de escarnio ou maldicir, as cantigas de amor e as cantigas de amigo. Na actualidade, a palabra cantiga ten o mesmo uso, agás que nesta época denomínanse cantigas as composicións que teñen unha estrutura e temática propias dunha cantiga e non están acompañadas de música, o que era habitual no. Cantiga ou cántiga. A súa etimoloxía non se coñece moi ben, pero crese que provén da palabra cantícula, do latín canción curta. Eran composicións en verso ás que se lle poñía música e na Idade Media. Eran compostos por trovadores e representados por xograres. Existen 3 tipos principais de cantigas, segundo a súa temática: cantigas de amor, cantigas de escarnio ou maldicir e cantigas de amigo. Na actualidade, a palabra cantiga ten o mesmo uso, agás que nesta época denominamos cantigas ás composicións que teñen unha estrutura e temática propias dunha cantiga. Habitualmente, nesta época, non se acompañan de música. Emprégase como sinónimo desta palabra a palabra canción. Ten traducción a outros idiomas, como por exemplo ao catalán, cancioneta; éuscaro, diti; inglés, ditty; francés, portugués e castelán, cantiga. As cantigas tiveron gran relevancia na Idade Media. Eran composicións máis destacadas da época. Alfonso X, o sabio, tamén escribía as cantigas, as cales estaban escritas en galego,
que era o idioma máis importante por aquela altura. Escarnio. Escarnecemento, escarnecer, escarmento, escarnecedor, ludibrio, mofa, irrisión. Provén do xermánico, esquerham, que quer dicir burlarse, mofarse. Adaptouse á nosa lingua como escarnio, burla con que se ridiculiza algo ou alguén. En literatura recibe este nome o xénero co que se ridiculiza unha realidade. Pertencen a esta temática as cantigas de escarnio e maldicir na Idade Media. Ten traducción a moitos idiomas, algúns deles son o castelán, escarnio, catalán, escarni, euskera, iseca, francés, derision, inglés, derision e portugués, escarnio. Este xénero pertence ao documento literario máis antigo escrito en lingua galego-portuguesa. Dátase no século XII e pertence a Juan Soares de Paiva. E a cantiga denomínase Ora faz osto señor de Navarra. Tamén podemos ver unha actualización do escarnio medieval nas cancións das comparsas do Entroido, que mediante as denuncias cada ano reflicten as preocupacións e motivos de mofa da sociedade actual. Trovador. Provén da palabra trovar, que ven da palabra trope. Do latín quer dicir canción. Os trovadores eran poetas da Idade Media Europea, que entre os séculos XI e XIV creaban composicións literarias e musicais en lingua romance, destinadas a seren cantadas e interpretadas por xograres. Na actualidade, ás veces séguese a empregar este termo para designar aos poetas e cantautores actuais. Ten traducción a varios idiomas, entre eles están o castelán trovador, catalán trovadour, éuskaro trovadoreac, francés trovadour, inglés trovadour e portugués trovador. Os trovadores compoñían estes poemas para ser cantados e interpretados, como xa dixen. Pero a miúdo os trovadores eran nobres e non realizaban estas actividades, deixábano en mans doutras persoas, debido a que consideraban como unha actividade de pouco prestixio. Un dos trovadores máis importantes foi Alfonso X o Sabio. Xograr. Provén do latín, da palabra ioculares, que quer dicir entretemento, xogo, pracer. Os xograres e xograresas eran artistas que na Idade Media actuaban en residencias de nobres e en prazas públicas, recitando pezas literarias compostas polos trovadores. Ás veces incluso chegaban a compoñer as súas propias pezas. Tamén bailaban e facían xogos. Esta arte coñécese co nome de xograría, que máis adiante daría pé a un novo xénero, a poesía xograresca. Os xograres de maior categoría eran aqueles que empregaban instrumentos de corda, como o laúd ou a lira. Os de menor categoría eran aqueles que tocaban instrumentos de vento. Sinónimos desta palabra son bardo, bufón. Esta palabra tradúcese a varios idiomas como castelán, juglar, catalán, joglar, éuskaro, bedsotán, francés, jongleur, inglés, jugler, portugués, menestrel. Na Idade Media chamábaselle menestrel a todo músico que executaba o acompañamento musical nas cantigas. Eran os axudantes aos trovadores. Nalgúns casos emprégase como sinónimo de xograr, aínda que este uso é incorrecto, xa que a miúdo ou normalmente os menestreles tiñan unha categoría inferior e os xograres, no obstante, unha maior categoría, realizaban máis actividades. Algúns xograres incluso chegaban a compoñer as súas propias cancións ou cantigas, como se lles chamaba naquela época. Palabras noutros idiomas. Tradúcese ao castelán como ministril, ao catalán como joglar, xa que non existe o termo menestrel, ao éuskaro minstril, francés menestrel e inglés minstril tamén. E no portugués a palabra permanece invariable do galego, menestrel. Soldadeira. Provén da palabra soldo. Soldo, soldada, soldadeira, posto que estas mulleres se lles pagaba polos servizos que desempeñaban, ou ben acompañar os soldados nas súas campañas, ou bailar ou realizar exercicios gimnásticos durante actuacións de xograres ou trovadores,
durante as súas actuacións como mostra espectáculo e divertimento cara ao público. Na actualidade, este termo apenas se usa, era máis frecuente na Idade Media. En portugués, en cambio, todavía se emprega, pero cun significado máis despectivo. Ten traducción a moi poucos idiomas, dos deles o castelán, soldadera, ou o portugués, a palabra permanece invariable do galego, igual, soldadeira. As soldadeiras galegas formaban parte da tradición literal galego-portuguesa. María Pérez, a baldeira, nada en Vigo no século XIII, foi a soldadeira galega máis importante de todas. Chegou a aparecer en 15 cantigas e incluso estivo nas cortes de Fernando III e Alfonso X, tamén coñecido como o Sabio. Este chegou a incluir nunha das súas cantigas. A pesar de todo isto, sábese moi pouco de